raza autóctona do Eume, reivindicando a súa excelencia e perigo de extinción, xa que no goberno non só lles prohibiu a xuntanza, senón que quere que desapareza das terras fértiles do Eume. Non é así, Zaira? Contanos como vai a xuntanza monteira. Pois sí, é así. Aquí os moteiros de Mazá están reivindicando as súas experiencias e beneficios. A parte destas propiedades, como podemos obter Aparte destas propiedades, como podemos obter os beneficios que nos aportan? Como podemos comer as cociñadas? El pastel, croquetas, zumos, rosquillas, Desta maneira, abandonan concentración a peña mazamorra autóctona. Galegos no mundo. Os mellores enxeneiros agrónomos de Galicia buscan traballo en Nova Zelanda. Atopámonos en directo en Nova Zelanda, recordando os alumnos que hai uns meses se graduaron na Universidade de Santiago de Compostela polas súas increíbles capacidades como enxeneiros agrónomos. Polo feito de traballo en Galicia, viñeron a este país en busca dunha froita moi particular, o kiwi, a cal queren explotar no noso país. A continuación, realizarán unha danza onde nos explicarán as excelencias do kiwi. Rico en fin.
alcohol. Hola, son a laranxa desaparecida. Ti estiveches por este tempo? Estive no Mediterráneo para pillar un pouco de sol, que dicen que é moi bo para as vitaminas. Bueno, pois vas a entrar na discoteca e a celebrar a tua volta. Vamos a entrar na discoteca para celebrar a súa volta. Hombre, tiene que ir aprendiendo de pequeñito, coño. Pero non sabedes que o alcohol é moi malo para a saúde. Por que non tomades outras bebidas máis saudables como o cóctel de laranxa? Xa que ten ferro, magnesio, fibra alimentaria, é moi boa capacidade antioxidante. Que vos gusta máis, o alcohol ou o cóctel? O cóctel!